máis feo. Un poquinho para min millor o Racing, non? Que levou máis o peso do partido. Un Somozas, bueno, que estaba esperando o seu momento, pero, bueno, realmente creo que o empate ao final pues, fai un pouco de xusticia. O peor do partido, isto, haberá que estar moi atentos pola semana. Iso que lle pasa a Roberto Baleato, problema no xeonllo. Cando son os xogadores os que as producen, a verdade, case sempre son malas novas. Bueno, esperemos que non pase nada, nos equivoquemos, sí. Pero a verdade é que non están tendo sorte os Somozas, con Alex Bao, con estos xogadores que están... Agora Baleato, Alex o ano pasado, 30 e pico partidos de titular. Baleato, ainda miraba as estatísticas, creo que o ano pasado xogou os 44 partidos de Liga de titular. E son xogadores importantísimos e que os pode perder por un espazo longo de tempo. Estamos a ver oportunidades, esta clarísima dos Somozas que salvou Macai, un pouco, non sei se dicir, de sorte ou de habilidade, de reflexos. Aí confiouse a defensa do Racing, despois esa parada na que incluso chegou a chapar o coiro. Ocasións do Racing. Sí, pero son todas moi embarulladas, moita xente, pouca claridade no xogo. Bueno, foi así un pouco o partido, non? Tamén, vamos a decir que a tensión que había nos dous equipos pola clasificación. Sí, a falta que lle facía os dous equipos sumar. Pasoulle un pouco no partido da fin de semana pasada o Racing e o Compostela. E aquí, acción para polémica. Sempre rescatamos algo de polémica, esa caída de Marcos Álvarez. Tamén vai o balón. E ao final, esta ocasión de Estefan foi moi clara, pero viña xa anulada por posición antirregulamentaria. Non se moveu o marcador, segundo empate a 0 consecutivo do Racing. Por control de partido e por chegadas, o área e todo isto, o equipo, pois, penso que foi mellor que o Somoza, sinceramente. Por lo menos intentou uno máis, chegou máis cerca da área, pero nos está costando chegar e rematala, non? Deste xeito é difícil ganar partidos. Nos están a pasar moitas cousas e o equipo sigue aí, compite. A veces, como hoxe, logra puntuar, outras veces, como en Logroño, vende Baleiro, pero o equipo ninguén lle pasou por encima aos Somozas. Eso para nós é importante, claro. Vamos a ver, es muy complicado. Es más, esta semana hablábamos de que nos tocaba el mismo árbitro que enfrentó al Celta y al Compostela el año pasado en este mismo campo. Y le pitó un penalti a favor al Compostela en el último minuto, un penalti bastante dudoso, ¿no? Y esta vez, pues mira, también había una jugada dudosa con el mismo árbitro, mismos equipos, y bueno, y que no se ha señalado. Bueno, son circunstancias del juego y al final ellos supongo que pitaron lo que ven y tenemos que aceptarlo. Tiene que ver con el arranque del equipo. El equipo ha estado blando en el arranque. Sabíamos a qué equipo nos enfrentábamos y sabíamos que era un verde.